Hoxe imos a falar da alimentación dos ruminantes. Imos ver os principais procesos dixestivos que van a determinar o manexo alimenticio destas especies animais. Os ruminantes son animais herbívoros, comen alimentos moi ricos en fibra. O inicio dos procesos dixestivos ten lugar ca inxestión do alimento. Este alimento vai ser mastigado e pasa os primeiros tramos dixestivos para, posteriormente, volver a ser mastigado a través dun proceso típico destes animais que é a ruminación. A ruminación consiste na regurxitación do bolo alimenticio. Fixádevos aí como o bolo alimenticio volve outra vez á boca e volve a ser remastigado. A ruminación, xunto ca mastigación, é importante non somente para disminuir o tamaño de partícula do alimento, senón tamén para a produción de saliva. A saliva é unha solución moi rica en bicarbonatos e fosfatos con un pH alcalino que permite manter o pH ruminal nuns niveis adecuados. A cantidade de saliva que se produce vai a depender do tempo que mastigue e remoa o animal. Alimentos moi ricos en fibra, como os forraxes, van levar a unha maior produción de saliva, mentres que os pensos van a levar a unha menor cantidade. O animal remoe este bolo alimenticio durante aproximadamente un minuto, volve a tragar ese bolo alimenticio e a continuación volverá a regurxitar o seguinte bolo alimenticio hasta que termine todo este proceso de ruminación. Os ruminantes teñen unha serie de características especiais con respecto aos seus procesos dixestivos. Entre outras, o seu aparato dixestivo está dividido en 4 compartimentos gástricos: o retículo, o rumen, o vaso e o abomaso. Nos dous primeiros compartimentos gástricos, o retículo e rumen, é onde vai a ter lugar a maior parte da dixestión e fermentación dos alimentos. Estes dous compartimentos, retículo e rumen, van a dixerir e fermentar os alimentos gracias a unha serie de secuencias coordinadas de contraccións que van a facer que se mezcle o contenido dos alimentos, que van a facer que se eliminen os gases que se producen durante a fermentación e que tamén van a axudar a volver a regurxitar o bolo alimenticio. Vemos aquí unhas contraccións primarias nas que se mezcla o contenido ruminal, a continuación unhas contraccións secundarias responsables da eliminación dos gases a través do eructo, e tamén hai unhas contraccións últimas responsables da eliminación da regurxitación dese bolo alimenticio. Vemos, pois, que este aparato dixestivo é moi complexo. Vamos a facer unha viaxe virtual a través del. Imos imaginar que somos o alimento que entra a través da boca, o animal inxere o alimento e vai pasar rapidamente a través do esófago, camiño dos primeiros compartimentos gástricos que dixemos que eran o retículo e rumen. Ese retículo e rumen, o que vai entrar ahora mesmo o alimento, é unha gran cuba de fermentación. E é unha gran cavidade enorme, fixádevos que nunha vaca poden chegar a ser hasta 200 litros, donde están os alimentos flotando aí nunha masa líquida. Vemos tamén aí na mucosa ruminal as papilas ruminales a través das cales se vai absorber os produtos da fermentación desos alimentos. Fermentación que é feita gracias a unha gran masa microbiana constituída por bacterias anaerobias, protozoos e fungos que están aí. Ao lado do rumen temos o retículo, que na súa mucosa ten unha serie de celdillas, e é o encargado de clasificar as partículas alimenticias. As partículas alimenticias que teñan un tamaño suficientemente pequeno van a pasar a través dese orificio retículo masal, o seguinte tramo, que é o omaso, que está formado, como vedes aí, por unha serie de láminas como un libro, en donde se vai a absorber a maior parte da auga, unha gran cantidade de auga e de minerais, facendo que o alimento se concentre, se volva máis sólido. Ese alimento continúa o seu camiño hacia o último compartimento gástrico que é o abomaso. O abomaso sería o equivalente ao estómago dos monogástricos. Aí vai a ter lugar unha digestión ácida, principalmente de proteínas, e o alimento, finalmente, vai a salir dese abomaso, camiño o intestino, a última parte do tramo dixestivo, intestino delgado e intestino grosso. Acabamos de ver que nesa gran cuba de fermentación existe unha gran cantidad de microorganismos que son os responsables de que os ruminantes poidan aproveitar a fibra e os nitróxeno non proteico, nutrientes que non son aproveitables polo resto dos animais, como os monogástricos.
Esta gran masa microbiana forma un ecosistema en sí mismo e establece unhas relacións de simbiosis moi importantes entre o animal ruminante e estes microorganismos. O animal ruminante vaille proporcionar a estes microorganismos un nicho ecolóxico, é dicir, vailles a dar un soporte físico donde estar. Además deso, vai a proporcionar o alimento que inxere o animal. A cambio, digamos, os microorganismos proporcionanlle a ese ruminante ácidos graxos volátiles, que lle dan enerxía, proteína e vitaminas do grupo B. Esas relacións que existen entre os microorganismos, entre eles mesmos e entre o animal ruminante, están nun equilibrio moi inestable. Calquer cambio, calquer alteración que provoquemos na alimentación, na ración, pode provocar graves consecuencias no animal. Por eso se dice que alimentar un ruminante é alimentar a súa flora ruminal. Esa flora ruminal da que falamos está constituída principalmente por bacterias anaeróbicas que teñen unha concentración moi alta. Pois fixádevos, entre 100 millóns e 100.000 millóns por mililitro. É dicir, se nosotros puidéramos coller esos entes microscópicos, aislalos e secalos, chegarían a pesar 2 kilos. Todos os bacterias que hai nun rumen dunha vaca de 600 kilos que produce 25 kilos de leite. Hai unha gran variedade de especies. Se atoparon hasta 200 especies diferentes. 30 desas especies son autóctonas, é dicir, só existen no rumen dos ruminantes. Ademais das bacterias anaerobias, nos encontramos tamén con protozoos, sobre todo ciliados, cunha concentración menor, aínda que como o seu tamaño é un pouco maior, digamos que a masa que forman os protozoos é similar á das bacterias. E tamén nos atopamos fungos. Os fungos teñen un papel moi importante e é que mediante as hifas das esporas xerminadas van a romper as partículas de alimento facilitando a entrada dos enzimas do resto dos microorganismos. Dixemos que grazas a estes microorganismos son capaces de dixerir a fibra e aproveitar o nitróxeno non proteico. Imos ver como ten lugar estes procesos dixestivos. Imos empezar ca dixestión dos carbohidratos. Recordade que temos dous tipos de carbohidratos. Os carbohidratos dixestibles, representados polos azúcares e amidón, que son capaces de ser asimilados por todas as especies animais, e temos os carbohidratos non dixestíveis, que constituyen a parede celular vegetal, o que é a fibra, o que denominamos fibra. Ben, estes carbohidratos van a ser hidrolizados nun primeiro momento polos microorganismos ruminales, dando lugar á produción de azúcares simples, os cales van a ser fermentados hasta ácidos graxos volátiles, producindo nesa transformación, nesa fermentación, enerxía que é aproveitada polos microorganismos ruminales e unha serie de gases, como o metano ou CO2, que van a ser expulsados do rumen a través desas contraccións que vimos a través do eruto. Ben, estes ácidos graxos volátiles, que son o acético, o butírico e o propiónico, van a ser a principal fonte de enerxía dos animais ruminantes, a diferencia dos monogástricos, en donde a principal fonte enerxética é a glicosa. Pero é que, ademais de ser fonte enerxética, van a ser os precursores, no caso do acético e do butírico, dos ácidos graxos que se forman e que van a determinar factores tan importantes na produción animal como é os niveis de grasa en leite. Pola súa parte, o propiónico, ademais de fonte enerxético, vai a ser o precursor da síntesis de glicosa, feito moi importante nestes animais que non absorben glicosa case a nivel intestinal. Esa glicosa, a súa vez, vai a determinar a síntesis de lactosa que nos marcará a cantidade de leite que produce unha vaca, por exemplo, ou os niveis de proteína que ten esa leite. Ben, estes carbohidratos son fermentados por unha multitud de bacterias. Vimos que temos hasta 200 especies diferentes que se van a clasificar según o sustrato que fermenten ou según o produto que se produzca ao final desa fermentación. Pero hai unha clasificación clásica en dous tipos de bacterias, que son as fibrolíticas e as amilolíticas, cunha serie de características moi diferenciadas. Nas fibrolíticas vemos que van a dixerir os carbohidratos estruturais, a fibra, van a ter un tipo de fermentación lenta e van a producir fundamentalmente acetato. Nesa produción de acetato vaise a xerar metano, que ese metano vai a constituir unhas pérdidas enerxéticas para o animal.
ademais dun problema de contaminación medioambiental. Recordemos que o metano é un gas con efecto invernadoiro. Polo tanto, esa produción de metano vai a levar a que teñan unha menor eficacia enerxética. Outra característica importante desas bacterias fibrolíticas que fermentan a fibra é que requiren pHs maiores de 6. Con pHs ácidos no rumen son incapaces de sobrevivir. Pola súa parte, o segundo tipo de bacterias amilolíticas van a fermentar o amidón, os azúcares, van a ter un tipo de fermentación rápida e producir propionato, fundamentalmente. Nesa produción de propionato se xenera tamén outro ácido graxo que é o láctico. Esta produción de ácido láctico xunto con esa fermentación de tipo rápido pode conlevar a que existan problemas de acidose a nivel ruminal. Pero a súa eficacia enerxética é maior porque non producen metano e tamén resisten pHs moito máis ácidos, pHs menores de 6 no rumen. Imos ver agora como aproveitan as proteínas dos alimentos estes animais. Ao rume van a chegar tanto a fracción proteica verdadeira como o nitróxeno non proteico. Ese nitróxeno non proteico vai se transformar totalmente en amoníaco, mentras que unha parte da proteína, a proteína degradable, vai se hidrolizar hasta os aminoácidos e esos aminoácidos, a súa vez, van a xerar amoníaco e cadeas carbonadas. Hai unha parte da proteína verdadeira que vai a pasar directamente ao intestino, a tramos posteriores, sin ser degradada, que é a proteína non degradable. Ben, ese amoníaco e esas cadeas carbonadas que se forman van a ser aproveitadas pola flora microbiana para sintetizar as súas propias proteínas. Proteínas que son de alta calidade, teñen un valor biolóxico moi alto e que van a ser aproveitadas posteriormente polo ruminante cando cheguen ao intestino. Ahora ben, ese amoníaco, se non é totalmente aproveitado pola flora microbiana para sintetizar proteína, ten que ser transformado a nivel hepático en urea, xa que o amoníaco é tóxico, é moi tóxico para as células. Polo tanto, vai a ter que facer un traballo suplementario, o que lle vai a supoñer unha pérdida enerxética para esa transformación en urea e posterior eliminación. E máis, se os niveles de amoníaco son demasiado altos, podemos ter un gran risco de alcalose, tanto a nivel ruminal como incluso, se os niveles son exageradamente altos, a nivel sistémico. Polo tanto, que obxectivos temos na alimentación de ruminantes? O que temos que facer é intentar aproveitar o máximo posible a fibra dos alimentos, utilizar o nitróxeno non proteico desos alimentos e as proteínas de baixo valor biolóxico e minimizar, por outra parte, a produción de sustancias como son o amoníaco, o ácido láctico ou o metano que nos xeran pérdidas enerxéticos e problemas ao animal. O que temos que facer é manter un bon funcionamento ruminal e iso se consigue dando unhas achegas adecuadas de amidón, de fibra, de proteína, evitando os cambios bruscos na alimentación dos animais para evitar esas disbiosis ruminal. Realmente a imaxe que quero que vos quedéis con ela é ese aparato digestivo dun ruminante como unha gran caldeira, o rumen como unha cuba de fermentación que está aí a alta temperatura, a alta presión, chup, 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 funcionando. Que pasa se hai unha pequena alteración nesa cuba de fermentación? Que todo o aparato digestivo non funciona. Polo tanto, alimentar o ruminante é alimentar esa cuba de fermentación, esa flora ruminal.